No medio da ría brincaba un boneco xogando cos peixes de costas a tempo. Unha vez tiña un rato nunha caixinha metido con ela vino un rapaz e nunca volveu ao sitio. Indo por a fraga abaixo atopei a un carabel. Deille a un neno pequenecho que falaba do revés. Os tesouros dos rapaces son insenos e sinxenos e os tesouros dos maiores son ruíns e medoñentos. O neno canta e canta e non deixa de cantar. O pasaire fai el cor, lúa de metal. Arco da veña Carina, as mesmas portas do ceo, as labaradas de espuma acendidas por os nenos. A miña porta chegou un neno de ollos mollados. Pregunteille que quería e deixou na porta un regalo. Alborece nesta fraga, alborece neste bar, mais non alborece nunca para aquel que non ten pan. Chora unha nube tristeira porque non albisca o mar. Ten unha rede de fuma e está a piques de afogar. Aquela casa de pedra habitan as andoriñas. Ali comen, beben e bailan, ali voan, choran e pían.